Estamos en control aquí no peaxe de Figueiredo, na P9. Estes controles veñen a raíz dun acordo marco do Ministerio de Pesca e o que facemos é, estamos no peaxe, que é unha zona onde aminoran os vehículos a velocidade, e se observamos que o vehículo pode transportar produtos derivados do mar, o que facemos é derivamos para o control e se inspecciona. Si leva peixe, faise a inspección xunto cos gardacostas de Galicia. En caso de que leve outro tipo de produtos na carga, pois deixase continuar a viaxe. E notase así, ahora que estamos a un mes de Nadal, que aumenta o furtivismo? Sí, nesta época todos os anos aumenta un poquinho porque hai máis demanda de produto e aproveitan porque, bueno, suben os precios, entonces sí que son datas onde aumenta un pouco o tráfico ilegal de produtos derivados do mar. Que é o que revisa? Mira, neste caso, o que revisamos é que a mercancía transportada corresponde ca declaración que se fai no documento de transporte. Compróbanse as tallas tamén dos especímenes capturados. Si se observa que a talla pode ser inferior a legalmente permitida, faise un decomiso da mercancía, porque incumple a talla mínima reglamentaria. Rape e rape. Son fructíferos estos controis? Sí, suelen ser fructíferos por dos motivos. Unha, porque en bastantes controles sempre se pode pillar algún tipo de infracción, e despois unha parte importante a parte disuasoria, preventiva de cara a que se visualice estes controis, é unha forma de prevención de cara a futuro. Avísanse entre eles de cando hai control? Sí, bueno, como sabemos, pois o tema do WhatsApp e as aplicacións de mensaxería, pois de cara aos controis non nos benefician, pero bueno, é unha circunstancia que non se pode controlar, temos que lutar contra ela. Hai dous tipos, por dicilo, de ilegalidade, non? Están os furtivos e despois está xente que sí que está autorizada para transportar peixe, pero que fai como trampas. Sí, bueno, hai os furtivos, que son os que non teñen ningún tipo de permiso para a explotación de recursos, pero, bueno, suele ser xente, bueno, un pouco toxicómanos, xente con problemas económicos, e pois dentro do sector do transporte de mercancías hai certos empresas ou transportes que sí que non documentan toda a mercancía que transportan, entonces eso pode levar aparellada unha infracción á normativa de pesca. Bueno, parece que todo o mundo viña hoxe correctamente. Sí, así é. Hoxe coincide que houve moi mala mar, entonces non saliron moitos barcos a pescar, entonces disminuye bastante o transporte de mercancía, e todos os que pasaron, a verdad que xa son coñecidos polas forzas de seguridade, polos gardacostas, e iban todos ben. Damos por concluído o control. Importantísimos eses controis para evitar que se acabe cos nosos peixes e mariscos. Fixadevos, algún xa en perigo de desaparecer nalgúns puntos do país. Fixadevos